do arquivo, do seu estado mental pasado, hai mulleres extorsionando a felicidade día a día, xurando 7000 veces por segundo que son mulleres, que crean vida, que as súas palabras claves son, non se retene. Hai mulleres que amencen xeas de lodo, con pasar escorregándose entre dous ollos que ven baile. Hai mulleres que amencen un vertedeiro, radiantes. Hai mulleres que rin, curan, besan, choran, crían e viven. Hai mulleres obxecto e mulleres motor. Hai mulleres agochadas en nomes de home. Mulleres máis home que a ninguén. Mulleres máis persoa que a calquera de nós. Hai mulleres que viven por ti. Permítelles estar xunto a ti e ser noble mil veces máis que a ti.